facer un programa de radio. E logo, porque hoxe é o 24 de outubro, o Día das Bibliotecas, e que mellor feito de festexar que inaugurando a nosa querida biblioteca. E ora, silencio. Gravando. Ola, bo día, queridos ointes. Benvidos a Radio Barabullo, onde falamos moito e facemos pouco barullo. Hoxe, 24 de outubro, celebramos o Día Internacional das Bibliotecas. A proposta xorde da Asociación Española de Amigos do Libro Infantil e Xuvenil, como lembranza da destrucción da Biblioteca de Sarajevo, incendiada no 1992 durante a Guerra dos Balcáns. E aquí ímola aproveitar para inaugurar a nosa querida biblioteca e facéndovos estas recomendacións. Eu vou recomendaros ver a curta Los Fantásticos Libros Voladora, inspirado no amor polos libros. Eu vou por recomendar o libro do León da Biblioteca. O que quero destacar deste libro é que algunhas veces hai unha moi boa razón para quebrantar as reglas incluso nunha biblioteca. Santi, que estás facendo? Eu estou colocando os libros de Samaín, porque neste armario colócanse os libros das conmemoracións. E que é este caixón? Este é o caixón onde debes depositar os teus libros para devolver. A biblioteca é de todos, por iso debemos de respetala e mantela en orde. Todos e todos temos a obriga de coidala e ordenala. Os libros son valiosos. Evita dobralos, manchalos, engurdalos. Non escribas neles nin lle arranques a súa pegatina. Son o seu carné de identidade. Se é ordenado, se colles un libro, telo que deixar no seu sitio, pero se non, deixalo en libros pendentes de colocar. Se ves un libro en mal estado, avisa a un mestre ou a un axudante da biblioteca e coloca no caixón dos libros enfermos. A biblioteca dispón de xogos para aproveitar o tempo de lecer. Pero recordade, tedes que dicirlle a un encargado da biblioteca que ides a xogar. E despois de xogar, recollede o... Non comas nin bebas dentro da biblioteca. Podes facer uso dos ordenadores sempre con permiso dun mestre ou axudante da biblioteca. Pero acórdate, sempre por turnos. Nunca collas un libro dun lugar para colocalo noutro. Estás desordenando a biblioteca e perdendo os libros. Recorda, un libro fora de sitio é un libro perdido. Es material para pintar, debuxar e facer as tarefas. Ao rematar, recólleo todo e deixa todo no seu lugar. Na biblioteca tamén hai escornabots para xogar e aprender. Lembra, tens que lle pedir permiso aos estudantes. Por último, lembra que a biblioteca é un lugar para lecer, non para correr, berrar nin xogar. Na biblioteca debes falar baixiño, para non molestar aos demais. Aquí vense se queres. E lembrade, leemos porque